Santiago de Compostela acolleu esta mañá a presentación da 61ª Festa do Pulpo do Carballiño, este ano adicada ao Camiño Miñoto Ribeiro. O alcalde Francisco Fumega destacouna como a romaría máis grande de Galicia e seguirán apostando por mellorala ano tras ano. A concelleira de Turismo de Santiago agradeceu que contasen coa súa cidade para esta presentación. Darvos a benvida a todos e a todas, e agradecer ao Concello de Carballiño e ao Camiño Miñoto que contasen coa nosa cidade para esta presentación, que non son a presentación dunha festa, senón que aquí, como vedes, está presente cultura, tradición e historia. A exaltación do polvo é dun produto que nos caracteriza como galegos e que se vai a celebrar nunha romería que tamén ten moito que ver co noso ser galego, pois para nós sempre é unha honra recibilos. Santiago é unha cidade de acollida, para moitos agora tamén é unha cidade de partida, moitos acollémolos e quedan, aquí o alcalde xa falaba dos recordos que ten da cidade, e xa digo, para nós é unha gran honra e satisfacción de que contasen con nós para esta presentación. A Festa do Pulpo, para que a xente nos entenda, é a romería máis grande que hai en Galicia. Nun entorno natural increíble, un parque que se creou fai 100 anos, gracias a un secretario municipal que tivo esa iniciativa. E hoxe, por sorte, disfrutámosla. É un concepto de o que é a sostenibilidade, tratar de manter o que temos hoxe e deixarlo ás generacións futuras. Ese concepto queremos imprimir a Festa do Pulpo, e ese concepto ten que perdurar porque se perdura ese concepto vai perdurar a Festa do Pulpo, vai perdurar o Carballiño e vamos perdurar nós como xeneración. Tamén quería destacar que é unha festa de carácter internacional, non hai moitas, e ese carácter internacional, gran parte do traballo que fixemos foi en base a eses conceptos que vos decía, de sostenibilidade. Este ano vamos xa aplicar unha etiqueta verde á propia festa, no que é o reciclaxe, no que é o uso dos platos, é dicir, unha serie de elementos que teñen que facer cun parque que ten 100 anos, que é a esencia dun pobo como o Carballiño, basado no termalismo, sexa tamén unha esencia de futuro. Por eso nos dieron 1 millón de euros de fondos europeos, Next Generation, e eso vamos a aplicar ahora, e eu creo que vamos a conseguir manter ese carácter de festa de futuro. O presidente da Asociación do Camiño Miñoto Ribeiro considerou que isto axudará á promoción deste trazado que esperan que este mesmo ano sexa declarado como Ruta Xacobea. A presentación da Festa do Pulpo escollémola precisamente nós unha promoción tamén para promocionar o Camiño Miñoto Ribeiro. O Camiño Miñoto Ribeiro que xa está sendo unha realidade é como consecuencia do estudio profundo que realizou un historiador que se chama Castor Pérez, que iniciou a súa investigación no ano 99. Consecuencia desa investigación, depois, obviamente, non lo comunicou aos concellos, e a min personalmente, logramos facer unha asociación de 16 concellos que formamos o Camiño Miñoto Ribeiro, por onde pasa o camiño, e desde esa asociación estamos traballando de cheo precisamente para que sea unha realidade. O camiño non é un invento, o camiño precisamente hai a documentación básica en que demostra a existencia deste camiño, xa, por exemplo, incluso moitas personalidades daquela época fixeron camiño, como por exemplo foi o Manuel I, foi o rei de Portugal, Manuel I, que fixo xa o camiño entrando pola zona de Lobios, desde Braga a Santiago de Compostela. Depois tamén temos o Juan de Gate, que é un duque Lancaster de Inglaterra, que tamén fixo o camiño polo mesmo itinerario. É dicir, que temos bastantes personalidades, incluso o canónigo da Catedral de Santiago, Jorge Cisneros, que remitiu unha carta ao capitán general daquela época, precisamente carta que está en poder da asociación, na que lle dicía que con motivo de ir tomar as aguas a Cortegada, polo camiño dos peregrinos encontras este camiño en moi mal estado e instaba aos alcaldes que procederan á súa limpeza.